Ola, que tal? Con 4 analistas políticos abordaremos a actualidade de Galicia, de Santiago e de España. Acompáñame nesta mesa, pola miña esquerda, Marta Álvarez. Que tal, Marta? Hola, Marta buenas tardes. catedrática de Instituto. Juan López Rico. Que tal, Juan? Boa tarde, moi ben. Xornalista. E tamén, pola outra banda, outros 2 xornalistas. Arturo Maneiro. Que tal, Arturo? Moi boas, moi ben. E Antón Perozo. Que tal, Perozo? Moi boas, moi ben. Ben, pois vamos a comezar polo máis próximo, como facemos sempre, por Santiago, e estes días volves a falar dos orzamentos. Levamos xa unhas cantas semanas con este tema, pero agora aínda non temos presupostos, pero xa hai datas. O día 15 reúnese a Comisión de Facenda, xa para presentar o proxecto de orzamentos, e despois, para o día 18, está prevista xa a celebración do pleno inicial de aprobación. Vamos xa na mitade do primeiro trimestre do ano, ainda non hai orzamentos. Outro día entraremos con máis detalle nas cifras, xa ainda tampouco as conocemos as definitivas, pero antes de nada, pois vamos a escoitar unha valoración que fai o voceiro socialista, pois para ver cal é esta vez a súa posición. Con independencia do que sexa a posición final do Partido Socialista nese pleno de orzamentos, con independencia diso, sí teño que decir que vimos un cambio claramente positivo no que foi o proceso de negociación co Partido Socialista. Eu non falo de outros grupos, cada quen ten que falar do seu. Co Partido Socialista teño que decir que foi un proceso correcto, é dicir, todas as críticas que fixen para o 2016 non a reproduzo este ano porque foi claramente diferente. Insisto, con independencia de cal poda ser o resultado, de que votemos a favor, en contra ou abstención. Con independencia diso, sí que teño que decir que o proceso de diálogo foi un proceso de diálogo. Ben, pois a posición, como escoitábamos, do Partido Socialista é un pouco distinta da do ano pasado, con independencia do que ao final voten, pero tamén nesta ocasión non necesitaría este grupo. Co BNG sería suficiente para conseguir unha maioría. O ano pasado hai que lembrar que os do ano pasado foron aprobados só co apoio de Compostela Aberta, o BNG e o Partido Socialista estivéronse, o Partido Popular votou en contra, e este ano pois parece que mudan un pouquiño as cousas. O BNG aínda non ten pechado de todo a negociación, pero casi seguro que vai a darlle o sí. Que valoración facedes desta situación, Marta? En primeiro lugar, ti que coñeces máis o Concello por dentro porque estuveches ali uns cuantos anos. Ben, as cousas mudaron moito desde que eu estive ali, pero bueno, vamos a ver. A min sorpréndeme dúas cousas. En primeiro lugar, o PP di que non le dieron ninguna información ou prácticamente ninguna información para analizar las cuentas como es debido, y la contestación del alcalde parece ser que es que no le hace falta información porque por motivos ideológicos ya le va a votar en contra, entonces ¿para qué más información? Bueno, la verdad es que el argumento me parece bastante peregrino. Y luego, en segundo lugar, pues, hombre, digamos la representación suele ser la misma. El bloque suele poner muchas pegas, suele señalar muchos fallos, pero al final apoya. Siempre, siempre. No vaya a ser que el PP gane la opción. Y luego el PSOE, pues bueno, pues la verdad es que lo veo como siempre en esta legislatura, un poco una de cal y una de arena. O sea, critico mucho, digo muchas cosas que están mal, pero al final, bueno, pues resulta que me aceptan cosas y entonces esto está mucho mejor que el año pasado, que es más o menos lo que viene a decir, con lo cual deduzco que si dice que las cosas han ido mucho mejor que el año pasado y que le han aceptado una serie de propuestas que le hace, supongo que, hombre, o votará a favor o se abstendrá, pero pienso que podría votar a favor incluso. Ya digo, en este caso no les hace falta porque con bloque y alcalde vale, al tener a ese señor del PSOE que ni toma posesión ni deja que otro la tome, entonces el voto de calidad del alcalde sería suficiente con Compostela Aberta y bloque. Sí.
Perozo, por exemplo. Tamén é experto no concepto. Tamén experto que coñece por coñezo dentro e desde fora. pero tamén coñece. digo como Marta, que de cando estábamos ali, pues, mudaron moito as cosas. Mira, aquí hai unha cuestión que eu creo que se debería poñer sobre a mesa. Os orzamentos son realmente o que definen a política que se fai. Se faga dende a dereita, se faga dende a esquerda. É dicir, o orzamento é a radiografía da realidade da cidade que se quere facer. E, bueno, pues imaginamos que Compostela Aberta pues non terá ninguna necesidade de que el PP coñeza os orzamentos, debiera de conocerlos e debiera de ter esa información por unha cuestión puramente de democracia, ¿no? E o normal é que os orzamentos os teña a oposición e os teña o goberno para que cada quen faga o seu análisis, logo se aproben ou non se aproben. No caso do PSOE, pues, hombre, eu creo que o PSOE, nesta circunstancia, o que debería é, si ten un programa que quiere para a cidade, si ten proxectos que quiere para a cidade, pois ese no momento de poñerlos diante dos orzamentos. É dicir, eu che dou o meu voto a condición de que se faga isto, e se que se incluyan dentro dos orzamentos. Eso, digamos, que sería a política realmente constructiva. O resto é marear la perdiz. Por qué? Si te los doy, si non te lo doy, si me lo das, si non si tal. Si me abstengo o non me abstengo. É dicir, señores, unha cidade, para ben ou para mal, un gobierno autonómico ou un gobierno xeral non se pode manter parado por lo feito de ter indecisións. Porque, claro, evidentemente, o quen goberna está presentando o seu proxecto de goberno neses orzamentos. Eses orzamentos van a definir lo que son as inversións, vai definir lo que son os pagos de débeda, van definir lo que son os servicios sociales, van a definir todo, porque en función das cantidades que teña cada unha das partidas, saberemos a onde quiere chegar. E ti eres oposición e quieres chegar a outro sitio, negocia, e nesa negociación decide ou aporta e tal. E entón, aí sí sería un traballo constructivo de goberno e oposición. Agora, non che os aprobo porque tal, non che os doi, porque total non me los vas votar. No, es que parece un patio, non, é un patio de nenos. Eu creo que, bueno, neste caso o PSOE, que ten de alguna maneira a chave, o mesmo que fai o Bloque, imagino que o Bloque lle dá o voto porque terá contrapartidas, non contrapartidas para o Bloque, sino contrapartidas do que quere venderlle aos veciños. Dicir, oia, mire, isto se está facendo así porque eu aprobei o orzamento. O PSOE teria que facer igual. Isto aprobouse así porque eu pedín isto, e meteuse nos orzamentos. E incluso o Partido Popular, se houbera unha intelixente actuación por parte de uns e de outro, tendrían que ser tamén exactamente igual, porque aquí nesta cidade moitos orzamentos se aprobaron prácticamente por unanimidade, porque hubo unha previa negociación entre os dos partidos que estaban naquele momento, ou los tres, nos que se explicaban os orzamentos, se decidían, e a veces o goberno decía, pues leva razón, a aportación que quere hacer o Partido Popular ou que quere facer o Bloque, incluíanse nos orzamentos, levábanse adiante e non había ningún conflito. O BNG é certo, parece que lle aceptan unha trintena de propostas e por eso casi seguro que vai dalo, sí, non? De todas formas, o BNG apoia os presupostos, pero négase a entrar no goberno, quere seguir na oposición controlándoos desde a oposición. Juan. Bueno, pero eso tamén é intelixente. Eu que vexo é que esta legislatura é unha legislatura de cambio hacia unha situación política nova que tamén se reflexa nos concellos. Os actores tradicionais teñen que facer espacio para a entrada de outras forzas. Estas a súa vez teñense que ir adaptando a estar nas institucións e todo isto fai un panorama que vai pouco a pouco decantando e eu penso que esta legislatura é na que vai decantando eso e de dificultades graves iniciais ou incluso de non poder aprobar os presupostos a situacións en que a tendencia é a normalidade. Eu creo que a situación política externa ao Concello está condicionando tamén moito ou por asuntos puramente partidarios ou previamente asuntos electorais que non eran do ámbito do Concello e bueno, nese panorama confuso o que aprecio é que se tende á normalidade. E non quería deixar pasar, eu poño en dúbida que o alcalde lle dixera ao portavoz do Partido Popular
que non che dou os presupostos porque sei que non mos vas votar a favor, non vos vas a apoiar, non? Eu poño en dúbida que Martiño Noriega... Sí, pero é que, bueno, dos xornais dábanos para outro debate, o dos xornais. No, pero estás queriendo decir, Juan, que la situación de Pontevedra e a situación de Coruña poden estar influindo nos orzamentos de Santiago? Non me refería ao ámbito local. Referíame en conxunto, tanto no Estado como nas comunidades autónomas e nos concellos, había tres actores, no caso de Galicia, tres actores principais, que eran o Partido Popular, o PSOE e o Bloque. E entra un novo actor que ten que ocupar un espacio. No caso de Santiago, un espacio moi grande, ademais, porque chega á alcaldía. E esta situación é de difícil digestión polos partidos que xa estaban, podemos poñer exemplos, e tamén implica unha necesaria adaptación dos grupos que irrumpen a traballar nas institucións. Esa dinámica confusa vaise decantando un pouco e vaise tendendo á normalidade. Esa é a apreciación. Sí, de feito, sí. Agora che dou. De feito, bueno, estamos a mediados, casi a mediados de febreiro, e aínda non hai presupostos. Non só pasa en Santiago, pasan outras cuestións, pero, bueno, mal de moitos. A ver, algúns se preguntan estas negociacións que se fixeron, que se están facendo agora, porque podían saber feito no mes de novembro e ter os presupostos desde o día 1 de... Hai unha interferencia que foi as eleccións de decembro, as eleccións de xullo, todo eso... A ver, de cara aos cidadáns, e eu fago... De cara aos cidadáns, deberían ter uns presupostos desde o día 1, non, Arturo? Sí, no, está claro que hai un problema tamén de necesidade de digestión da nova situación dos que están na alcaldía. Teñen que darse conta eles de que prometeron unha serie de cousas que non son capaces de facer. Non teñen un proxecto, diríamos, que se coñeza de cidade, e, polo tanto, bueno, pois aí... Eu creo que ao mismo nivel que os outros. O que fai falta... Sí, pero o que fai falta... Os outros modelos ao mesmo nivel de descoñecemento. Quería decir que o que necesita Santiago é un referente municipal un pouco maior, que creo que o problema que está tendo últimamente a cidade necesita ter un alcalde ou un referente municipal que teña un certo prestixio e que non este na situación que está ahora. Toda a xestión que se está facendo dentro das distintas concellerías de Santiago están tendo bastantes problemas de cousas que non están previstas, de incapacidade de levar adiante contratacións, intentos de municipalización de cousas que non se poden. Últimamente están falando da hora que ten que prolongar o seu servicio, pero sin contrato, pero creo se está nunha situación, creo que, como se decía no outro momento, hai que vir aprendido xa cando se asume unha xestión municipal. Creo que o panorama que están dando non é nada bo. E con respecto ás negociacións, creo que sería o lóxico nesta situación ter máis contactos coa oposición e tratar de chegar a acordos, estando con tantas eivas, non? Sí, dasme xa motivo para pasar ao seguinte tema, que era o da municipalización de algúns servicios, que estes días tamén é actualidade, concretamente a da grúa e a da hora, porque en 2015 houve unha sentencia que anulou o contrato que había entón, e recientemente houve un oficio da xustiza ao alcalde de Santiago instándolle a que se execute esa sentencia e que se resolva o problema, e tamén se está retrasando. Aquí, pois, o BNG non coincide tanto co alcalde, di que pode haber inseguridade xurídica e que pode haber problemas. O alcalde, pois, está argumentando que están traballando no asunto e por eso non executaron a sentencia. Bueno, eu pois quería preguntar en primeiro lugar se sois partidarios da municipalización do servicio, Marta. Ou depende. Claro, yo te diría que depende, pero a mí lo que me sorprende es que en estos momentos se terminó el contrato el 31 de enero, se renovó, creo que fueron 5 veces, no se puede renovar una vez más y los ciudadanos de Santiago están en una indefensión jurídica. Es decir, hay sitios como Lugo, donde se suprimió el servicio hora, precisamente porque no estaba amparado por una cuestión legal. ¿Y aquí qué pasa? O sea, estamos en el aire, tanto con la grúa como con la hora.
A mí me parece una falta de responsabilidad por parte del señor alcalde. Y no me vale decir que estamos en ello, porque tenía que estar en ello desde hace mucho tiempo, porque él sabía perfectamente que el último vencimiento era el 31 de enero. Entonces no vale decir, no, es que estamos trabajando. No, mire usted tenía que haber empezado a trabajar antes. Lo que pasa es que como en muchas otras cuestiones de este ayuntamiento, no saben qué hacer. No tienen capacidad de gestión. Bueno, hay una cuestión que es una promesa, y es la promesa de municipalización, que probablemente a moitos, a mí me gustaría, es decir, me gustaría no senso de que si la hora ou algún outro servicio dá unos beneficios, sean beneficios reales para o Concello, e no tanto y cuanto que, bueno, pues está. ¿Qué pasa? Hay un problema muy grande. Pero tienes que tener elementos para que lo puedan ejecutar como es debido. Es que el problema está, claro. el problema está en el funcionariado que sería necesario crear. O creas una empresa municipal. Tendrás que crear una empresa municipal, porque con la tasa, no se puede. No, con lo que hay no se pode, y con la tasa de reposición que hai agora mesmo no funcionariado, imposible, es absolutamente imposible. La única alternativa que tiñan que facer, e que poden facerla sin ningún problema, é crear unha empresa municipal, como existió en su día la empresa municipal de la vivienda y solo, como existe en Colsa, como existen otras. E iso non é tan difícil de facer. Eu creo que eso es, vamos, non tan difícil de facer. Hai unha fórmula legal para facerlo e hai unha forma legal para facerse cargo de toda esa cuestión. Imagino que eso tamén ten unha cuestión de orzamento, de decir hasta onde se pode chegar, como se pode, e cales son os mecanismos. No, e que es lo que quieren hacer ellos con la grúa y con la obra? No, él es lo que quieren hacer ellos? No, o que quieren es que pasa a ser un servicio público realmente. Pues que se pongan a ello. Y que os beneficios non se sean ni para la Coprovin ni para no sé quién. E imagino que eso a todos los ciudadanos de Santiago de Compostela nos parecerá, ou a casi todo, realmente interesante. Moitos, que ainda estábamos na pomada, nos parecía mal que se fixera como se fixo. No para los Coplovich, sino para nosotros suena muy bien. Pero luego tenemos que bajar a la realidad y saber cómo se van a prestar esos servicios y cuánto va a costar. Porque a lo mejor luego te cuesta más. No, o no. Bueno, o no, eu creo que la municipalización sería realmente interesante. Sobre todo, Marta, perdona, visto tiene que explicar, pero señores ciudadanos, esto y esto, si lo municipalizamos ¿por qué? Porque hubo una época, y ahí los socialistas tivemos tanta culpa como el PP y como la UCD, de que de pronto, como non se podía traballar desde os concellos, porque non había... El Concello de Santiago de Compostela, cando chega a democracia, é un concello absolutamente medieval. E además, cuando se hace... Como corresponde? No, porque era así. Ose ten un funcionariado excelente, ten unha plantilla extraordinaria que fai máis traballo do que debería de facer pola cuestión de calidad. Por fuera las cosas en vez de bueno, las gestiones pero llegó un momento en el que todo eso crecía y la solución era externalizarlo. La solución, más tal. Pero bueno, a lo mejor ahora resulta que non, que se pode, e que se pode abordar, e que se poden crear unha empresa municipal de la grúa. A maior parte destos servicios empezaron sendo municipais. Claro. Por lo problema de funcionamento de que aquelo se fai cada vez maior, pues resulta que eso é necesario buscar esas empresas que fagan o mesmo traballo dun xeito máis barato, porque claro, non é máis barato. Porque se che vai a costar máis, non está resolvendo o problema. Eu podo contratar a xente, pero ao final ves que se costa máis se tes ti a propia empresa. Ou que tes máis problemas internos con esa empresa que se unha empresa externa a que concedes ou lle renovas o contrato ou non. Tes máis flexibilidade de funcionamento. Eu creo que outro día estuveron comentando que en Pontevedra, donde realmente existe un sistema que se quere ser especialmente público todo, é un concello que todo o que hai que facer o ten externalizado. Bueno, pero es que cada concello... Bueno, pues, si eso é eficaz, sin embargo, en Teo, por exemplo, onde vivo eu, o Concello inmediatamente de que entrou a nova corporación municipalizou o servicio de aguas. Ahora se chama Aguas de Teo. O fixeron inmediatamente, non sei se lles costa, pero por facelo, o fixeron inmediatamente. Non houve ningún problema para... Creas unha empresa municipal e tal, aquí podían ser a grúa de Santiago ou la grúa del Apóstol. É dicir, incluso estaría sagrada. Que falta por intervir. Eu son partidario de non ter privatizado eses servicios que xa facían os concellos inicialmente. Ou, se acaso,
tomar as decisións en función de como se prestaría mellor o servicio de forma máis barata. Eso sería. Pero non é así como se ten feito, senón que o que apareceu foi un nicho de mercado para grandes empresas que non estaban nese servicio, é dicir, non especialistas en eso, sino normalmente constructoras, que creaban empresas ad hoc para absorber eses servicios municipales en unha privatización que eu estou convencido que en moitos casos, eu diría que na maioría, pero non podo, fíxose de forma negativa para a prestación e o coste e a calidade do servicio. Estou absolutamente convencido. Pero é que isto non só ocurre nesta situación. Creouse un axente económico perverso, que son estas macroempresas con satélites que ocupan todo o espacio dos servicios. E entón temos unha constructora que ten unha empresa de seguridade, ten unha empresa de recollida de basuras, ten unha empresa de xestión de bibliotecas, ten unha empresa de non sei que, de non sei cuánto, e fan prácticamente todo. E van aos concursos e os ganan desde unha situación de maior potencia. E aí está a cuestión... E unha consecuencia, perdón, o remato, unha consecuencia moito peor casi que a pérdida o mal servicio da recollida de basuras, é que esas empresas satélite expulsan do mercado as empresas especialistas, pero máis pequenas. E desto tamén me consta. O que pasa é que aquí hai un problema, digo, pode haber, digo, un problema concreto porque hai unha sentencia dun xuiz que lle está instando ao goberno municipal a que a executen. Pero eso é frecuente. No, pero é que... O Concello lle dixeron cantas veces que tiraron do edificio. No, pero é que... A ver, si esa foi por un contrato, a ver... E las torres de Ifal de... Pero se foi anulouse un contrato. Entón, se se anula un contrato, hai unha segunda empresa que está reclamando, supoño, que está reclamando que lle concedan ese contrato. Entonces, por eso, creo que por aí vai, o BNG, que pode haber problemas de non xa de municipalizar ou non, que neso non é, senón problemas xa urxentes que resolver e que parece que non, que pode haber eso. Houbo alcaldes que por non executar unha sentencia de algo que non fixeron, o caso de Arzúa, foron inhabilitados, que non sei se podería ser o caso daqui. Logo hai tamén algún tipo de multa que tanto diñeiro diario que pode ir a... Bueno, creo que este alcalde está pagando algunhas multas da legislatura anterior. Multas personais ao alcalde. No, pero son personais as multas, non debía pagalas o sucesor. Non debía, pero está en ello. Es que a legislatura anterior... Non sei se tedes algo máis que engadir ou pasamos a outro tema. Solo, decía isto, con os xuicios que veñen pendentes de outras legislaturas, digo, tamén a propia situación da hora, deste servicio. Non lle chegou resolto a este Concello, a este goberno, ¿no? Viña xa nunha situación en que... Prometeu municipalizarlo. Sí, claro, e atopouse cunha situación problemática. Xa, pero está cunha sentencia que lle di que lle rechace o contrato, lle di que hai que continuar, por que non municipaliza xa? Bueno, tampouco é tan fácil, pero crear unha empresa municipal e absorberlo... Con todas esas promesas de transparencia, de hacer las cosas de manera distinta, de hacerlas bien, ¿por qué no se explican? ¿Por qué no explican a los ciudadanos? Señores míos, esta es la situación. Podríamos hacer esto y podríamos hacer esto. Esto nos costaría este dinero y esto nos costaría esto. Dar explicaciones. Aquí lo que hay es un oscurantismo que uno no se entera y tiene que estar leyendo entre líneas. Bueno, cambiamos de tema porque por sorte ou desgracia, pois seguramente falaremos nos próximos semanas e meses deste asunto, igual que do anterior dos orzamentos. Vamos a dar o salto a Galicia, onde, bueno, onte ainda no Parlamento continuaba a polémica polo asunto do AVE, no cal, bueno, como xa saben todos vostedes, pois hai un retraso aproximadamente de 3 trimestres, isto é o que se anunciou, e bueno, pois algúns din incluso que ao mellor hasta o ano 2022 non temos o AVE en Galicia, non sei se sodes vos tan pesimistas, calquera. Os lembrades do pacto do Hostal cando el PP estaba en la oposición, que quería plazos mañán, chegou o papel al goberno, se acabaron los plazos, la mina del amigo, como se chama este,
Villarmir, aí seguiu mandando, e parou, e logo la crisis, la non sei que, la non sei cuánto. Mira, lo del AVE a Galicia é unha verdadeira desgracia. Entón, eso que si llevan 3 trimestres de retraso, levan 3 décadas. O sea, vamos, o sea, isto é... Sí, realmente o retraso de 3 meses, pues, donde habería que firmar, non? Pero 3 trimestres, 3 de que estamos falando? O que pasa é que creo que o debate do AVE oculta outro que creo que é máis factible e de interés máis inmediato para os galegos, que é o tren galego. Eu non podo ir de Santiago a Lugo en tren a ver a miña sogra, e moito menos xa a Ribadeo, non hai un sistema endóxeno de tren. E, sin embargo, cando se melloran as líneas, como se fixo agora con Santiago-Madrid, os incrementos son de cerca do 40% anuais no uso. O sea, que sí que hai demanda. Sí que hai demanda. E ti, ahora vas pola rúa e dices a xente, fun en tren a Vigo, claro, porque non hai oferta. Non hai demanda. Bueno, a Lugo non habería. En calquera caso hai que facer esa infraestructura. Recordade o trazado do AVE ese que tuvo que quedar inutilizado. Estaba en infraestructura, estaba o AVE e tiveron que cerrarlo porque aínda que estaba eso... Non, pero iso é o AVE, non estou falando do AVE, que eu non estou falando desa superestructura. Non, pero estou falando de infraestructura. Estou falando de líneas que casi se existen todas. Estou falando de servicio ferroviario. Estou falando de infraestructuras modernas entre cidades que, aínda que están postas, non se utilizaron. Bueno, porque eso depende de si hai trasego ou non, tráfico ou non hai. Sí, había unha en Porcaces, non sei onde, que había unha estación e tiña un solo viaxeiro, pero estaba feito AVE ali. Por eso, bueno, e ese non é un caso que ocorre en Galicia. O feito de ter o AVE non hai demanda efectiva. En Galicia hai moita demanda, pero aí no eixe pero despois fan o AVE, despois fan a línea do AVE, é que non se planifica nada, ¿no? Porque, por exemplo, como podes ir con esa línea? Podías facer unhas lanzaderas. Coruña, Vigo, por moito que disguste aos seus alcaldes, sobre todo de Vigo, Coruña, Vigo con Santiago, Lavacolla, para poñer os viaxeros en 20 minutos, pouco menos, en línea de AVE, pouco máis. E, sin embargo, a línea do AVE non pasa por Lavacolla, e que sería absurdo. E é de nova construcción. Sería absurdo que pasara por Lavacolla. No, porque... Absurdo. Non sería absurdo, porque unías esa infraestructura coa outra. Absurdo. Bueno, pois fai unha línea directa. Eso sería o tren externo, pero non... Se utiliza esa línea para unha lanzadera. Pero vamos a ver, es que es unha lanzadera e se falou de unha lanzadera en su momento. E, por exemplo, si Santiago de Compostela non ten estación do AVE, é por culpa do Partido Popular e de Conde Roa e compañía. Si non, hoxe xa teríamos estación do AVE en o seu momento. Está clarísimo. Con la historia esa de facer que los propios especialistas do Partido Popular, cada vez que lle escoitaban decir facer un arco pero vai parar o AVE en Lavacolla e logo de Lavacolla a Santiago de Compostela. Es absurdo, es totalmente absurdo. No, eso non hai en ninguna cidade do tamaño de Santiago de Compostela, ni siquiera del doble de Santiago de Compostela, ni del triple de Santiago de Compostela. Non é o que estaba plantexando eu, pero... Non, que pretendía... Pasar por Lavacolla. Sí, que era el trazado... Se o mellor hai que explicar, era unha proposta de Conde Roa, por exemplo. Conde Roa propoñía pasar... Sí, era particular. Pero non para que o AVE de Madrid parara na Lavacolla, o caricaturizas demasiado. Non é que o AVE de Madrid pare na Lavacolla, porque vais a os que colleron o AVE en Santiago, se AVE en Madrid, Santiago, collen os de Lavacolla para levarlos a Lavacolla. Santiago-Lavacolla, o que tendría que una lanzadera de tren, punto, y punto, y se acabó. Pero creo que, ¿cuánto nos costó que hubiera un transporte de autobuses de Santiago a Lavacolla? Costounos anos e anos de xestión. Y al final, bueno, pues hay, afortunadamente ahora sí hay un servicio de autobuses. Pero vamos, lo que diste de Lugo, eu lembro perfectamente a Feijóo, na súa primeira campaña electoral, anunciando e prometendo un tren de Ourense a Lugo, de un tren rápido. Non hai. Ni se plantexou. Eu non recordo. Pois sí, eu recordo. Aparte de que non é competencia da comunidade autónoma. En ese momento, el prometeu uno. E prometeu
que No me consta eso Pero a mí me parece colocaría que estamos a Santiago desviando. de Compostela con Lugo, lo Desviando o colocaría debate a menos totalmente, a menos de una hora. A mí Bien. me parece que o No, problema pero es que o que dice Juan, Ave Madrid, e o problema é decir, ave de Vigo, ave de La Coruña, ave de Santiago a Madrid, ou ave todos a Santiago de Santiago a Madrid. Está claro que Ave Sí, Madrid es que así ten está. demanda. Na actualidad, o que pouco ave que hai, os trens estos novos que hai están bastante abarrotados polo que están comenta. abarrotados. O cal que Eu decir agora que, solo viaxo no tren. aí hai unha cousa clara que é unha necesidade de ter un sistema de tren para isto. Que sucede? Que tamén temos a desgracia de estar no lugar máis complicado para facer un trazado de tren. E, polo tanto, pois, aí tes... Pero eso xa pasou tamén con as autovías. Sí, pero bueno, Pero o tren non é mesmo que as autovías. O tren ten que facer túneles e facer viaductos. Hai que ter en conta que o recorrido entre Santiago e Ourense casi todo é viaducto. E o que se quere facer de Vigo hacia Ourense tamén é todo viaducto e túnel. Entón son cousas moi complicadas de facer. E logo isto ten unha repercusión do medio ambiente que tamén están sempre con recursos e contra recursos. A ver, Por tanto, Marta, que aínda non Sí, deste bueno, tema yo non quiero falo. decir sí. que el ave es imparable. O sea, se diga lo que se diga. Y ahora, hombre, pues todos quisiéramos que estuviera ya. Pero un año más, un año menos. Yo comprendo que estamos todos un poco enfadados porque nos dieron muchas fechas. Pero también hay que entender todos los obstáculos que tuvimos, porque no sé si os acordáis que los catalanes protestaban por el AVE Galicia, que los del CDS decían que eso era un despilfarro, que los de Izquierda Unida se llevaban las manos a la cabeza, etcétera, etcétera. O sea, que eso también está ahí. Y ahí hay que juntarle la crisis tremenda que tuvimos. En fin, aparte, digamos, de los problemas de túneles, de montañas, de tal, hubo problemas económicos y problemas de crisis. Y problemas luego políticos, es decir, estuvimos un año sin gobierno prácticamente. Entonces, cuando estás sin gobierno, hay decisiones que tampoco puedes tomar. Y yo no defiendo que se retrase, pero yo pienso que ahora va a estar. Y además, también quisiera recordar a los señores de León y a los señores de Valladolid, que tanto dicen que, bueno, el AVE a Galicia es un despilfarro. Oiga, pero ustedes tienen AVE a Valladolid y AVE a León porque el AVE se va a llegar a Galicia, que si no a lo mejor ustedes tampoco lo tenían, porque claro, ya está bien, ¿no? O que hoxe había que poñer sobre a mesa é a cantidad de esforzo, de reunións, de declaracións, de informes, de viaxes pa aquí, viaxes pa lá, ocuparlle a propia atención da xente, máis a dos políticos, que estaban perdendo tempo en esas tal. Sumas todo eso, e eso pode ser a inteligencia necesaria, ao mellor para diseñar o AVE. Solo con eso, Solo con que se perdeu en retrasos en Galicia. non podemos Si o dedicaran a cosas boas, podemos a outra olvidar cosa, que... a resolver o problema das rías, a resolver o tren interior, a non sei cuánto, ¿no? Claro, pero eso, tamén a ver, despilfarro de eso non temos tempo, por desgracia, Había unos señores a que falar solo hoxe. querían llevarlo por el Mediterráneo, Sí, hasta Andalucía. Vamos a pasar porque xa nos queda, Sí, vai sí, quedando sí. pouco tempo e nos quedan dous asuntos que creo que bastante importantes e de actualidade. O vindeiro fin de semana celebran congresos o PP e Podemos, bueno, Podemos é a Asamblea, pero ven a ser o mismo, donde se elixe, entre outras, a parte da línea política, pois elíxense os órganos de dirección. No Partido Popular pois, hai bastante tranquilidade, hai algunhas cuestións, pois, non sei se a secretaria xeral debe ser ou non María Dolores de Cospedal, porque xa ten outros cargos, e outras cuestións, bueno, pois, pero en Podemos sí hai unha división, polo menos unha división de dúas ou tres partes. Podemos está composto de tres subdivisións, digamos. Primeiro, quería que me fixeseis un análisis da situación do Partido Popular e despois falaremos rápido, porque ao mellor non ten tanto como para debatir como no caso de Podemos. Arturo. No, bueno, o Partido Popular é que pouca cosa se pode decir dese congreso, máis que non, polo menos aparentemente, non existe ningún problema interno que teñan que solucionar ou que teñan que dirimir ou crear expectativa, non? Por decir, o único que se fala é se Cospedal vai ser secretaria xeral ou non, pero vamos, eso é unha cuestión menor. Por eso creo que é un congreso que vai a pasar con unha certa tranquilidade. Os problemas están en outros partidos, non?
Juan, por exemplo. Bueno, eu creo que na vida dos partidos danse ciclos que obliganlles a pasar períodos de renovación. ¿No? Cada X tiempo chegan ao goberno, queimanse o tal, ou volvense moi... e hai que renovar. Eso é cíclico na vida dos partidos. O Partido Popular, que ten unha vida mediana e o PSOE longa, ten pasado por esos ciclos e a Podemos ainda non lle deu tempo, non? E a Ciudadanos. Pero hai, deses ciclos, se poden extraer conclusións. E é que a renovación nunca se fai desde o goberno. A renovación nunca se fai desde o aparato. E estas son cuestións que podemos aplicar directamente agora ao Partido Popular, por exemplo, está no goberno. Este non é un congreso de renovación, este é un congreso de continuidade. Pode haber algúns axustes, pero non é... Non está clara que a renovación sexa unha cousa boa. No, digo renovación para ben. Para ben e para que entre unha xeneración nova de dirixentes, para que haya renovación tamén entre os dirixentes e tal, todo isto. Porque o Partido Popular xa fixo a renovación. O Partido Popular non a fixo, ao meu entender... Están aí todos os renovados. Perdeu 50 diputados. E perder 50 diputados implica ter que renovar algo. Pero non lle fixo falta. E sigue no goberno. Entón non entra en renovación. O Partido Socialista sí. O Partido Socialista está na oposición e tócalle facer esa renovación e además a necesita. Pero vai ter un problema. Si gana Susana Díez é unha renovación desde o aparato e vai fracasar. Estos son, digo, leccións que nos pode enseñar para aplicar. Estou totalmente de acordo contigo, porque se analizas a historia, realmente a historia, o análisis que fixeches é absolutamente correcto. Eu creo que este Congreso do Partido Popular é porque toca e va a ser de Botafumeiro para Mariano, punto. Va a ser un Congreso de Botafumeiro para Mariano, con 4 retoques ali, 4 cosas ali, porque non teñen ninguna necesidade neste momento de cambiar nada. Ninguna, porque la cuestión... Toma, es tu. Bueno. No, seguimos. Bueno, botella va, botella ven. Como en el oeste. Estas son as cousas do directo. Sí. Pois, decía que eu vexo o Congreso do Partido Popular porque toca. Pode que haxa algúns retoques no que é na organización interna, pois o caso de María Dolores de Cospedal e tal, porque non hai contestación, porque a espada de Damocles máis importante que teña nestes momentos o Partido Popular é el caso de la Gürtel, el follón de Rato, e iso lo han externalizado todo perfectamente, é dicir, parece que non vaya con eles, que eles non tiñan que ver nada con esa situación que de la corrupción e toda esa historia. Da la sensación de que están inmunizados. Por lo tanto, no vais en un congreso. Si estuvieran sufriendo esa cuestión pues por una contestación popular muy grande, si estuvieran, implicados todavía en las filas, pero los implicados que había en las filas do PP, votaronlos todos. Es decir, pues están, digamos, como si a eles non lle sucedera absolutamente nada. Por lo tanto, vai ser un congreso de total botafumeiro para Mariano e algunos retoques. A ver, Marta, si Marta coincide. Botafumeiro porque ganó 2 elecciones prácticamente seguidas, ¿no? Por eso, porque está gobernando. Pero yo, sin embargo, creo que en la nueva ejecutiva sí que vamos a ver todas esas caras nuevas que ya están saliendo a la palestra. Es decir, se van a retirar muchas viejas glorias y van a aparecer pues todos estos... Pablo Casado, exactamente, Pablo Casado y todos estos. Y luego a mí me gustaría... puntualizar, que es un tema que hasta ahora no habían tocado, esa aceptación del voto en conciencia de los diputados del PP para determinados temas. Bueno, eso que es le ha costado, para evitar leyes que van a tener que aprobar. Pero eso se podía haber hecho también hace 10 años y hace 5, y no se había hecho. Entonces, ¿no? ¿Qué? Sí. Digo que Villalobos, por ejemplo, ejerce una. Sí, bueno, pero sin autorización. Sí, como el alcalde de Coruña. Pero quiero decir que a mí ese es un tema que me parece importante porque de alguna manera había ahí un algo sin regular y había mucha gente incómoda
Es que eso debería de estar presente en todos os partidos. Pues por eso, pero non estaba, desgraciadamente. O xeito de que el acta se actúa, pero non se actúa, sino que del partido, es bastante lamentable. Bastante lamentable democráticamente falando. Es decir, os ciudadanos elixen unha lista, pero en definitiva están elixendo xente que, bueno, van dentro de unhas listas, van dentro de unha tal, e tal. Pero había que elixir de outra maneira, porque ao final non sabes a quen votas. Ti votas unha lista e non... Pero es que incluso constitucionalmente es inconstitucional ¿cómo se llama? La obligación, la disciplina de voto es inconstitucional. Bueno, que luego que los partidos se apliquen, bueno, pero es inconstitucional. Y yo creo que alguna sorpresa va a haber en el Comité Ejecutivo. A ver. Bueno, pois o veremos esta fin de semana. O mellor veremos esta fin de semana e vamos a pasar, vamos a falar un pouquiño de Podemos, que bueno, un partido novo con 5 millóns de votos que ten neste momento. As enquisas lle dan o segundo lugar, inda que despois nas eleccións o PSOE sempre que hasta de agora polo menos que se situaba. E está dividido en 3 partes, de Rejón, de Iglesias e os anticapitalistas, e en tan pouco tempo pois desperdiciou un gran capital político, non, López Rico? Sí, parece que vai a ser, non? É que colleulle unha época para nacer de aceleración política. E entonces os maduros fixeronse vellos enseguida e os novos enseguida tuveron que madurar. Pero fixerono todo a moita, sí. E entonces estes a mellor se pasaron un pouco de frenada. Igual que decía desas constantes que había antes, tamén hai unha cuestión e que non se pode constituir nin consolidar un partido sin aparato. E unha das ideas que se está barallando en Podemos é de pouco aparato. E por outro lado hai outro de moito aparato. Pero tanto aparato que, desde logo, nas actuacións destes últimos meses, para mí é un aparato antidemocrático. E é un aparato absolutamente piramidal. Mais que no propio Partido Popular, onde está establecido como tal, onde o presidente do partido, de aí emana todo, non? Pero estes pretenden que veña todo de abaixo. E non é certo. Está habendo unha cúpula poderosísima, con tanto poder, como para poder votar ao secretario xeral por a decisión unipersonal de Pablo Iglesias, ou convocar un referendo. Porque frente a o que tiña que ser un funcionamento democrático interno dos partidos que legitimara as direccións, o sistema de Pablo Iglesias é unha consulta directa ás baixas, obviando esa democracia interna, e os referendos sempre son tramposos. Os referendos non sirven para a democracia. Sirven para tomar grandísimas decisións despois dun debate e de que haxa certo consenso. Pero preguntarlle ás bases de Podemos, queréis gobernar con Ciudadanos? Hombre, eso é unha trampa. Porque o que tiña que preguntar é, queredes que fagamos un goberno co PSOE para que non siga gobernando o PP? Se fai esa pregunta en vez de facer a anterior, o resultado iba a ser o mesmo. O mesmo de grande, a favor de que chegara un acordo co PSOE, non? Eu creo que esas son esas dúas visións. Eu creo, nunca creí en Ciudadanos, perdón, bueno, Ciudadanos tampouco, pero en Podemos nunca creí en Podemos, porque, bueno, están representando realmente a mesma representación eterna da esquerda en este país. O sea, la fragmentación da esquerda interna e externa. É dicir, se parecen ao PSOE como dúas gotas de auga, para ben e para mal. E logo, é moi sorprendente que todas as manifestacións externas que fan e todas as argumentaciones se parecen al PP como dúas gotas de agua. É dicir, que inmediatamente non é que se volvieran casta, é que naceron casta. Son fillos da casta e están facendo o que facían, o que eles chamaron casta. Eu creo que está sucedendo algo que xa sucedeu tamén. Porque si lembrades, e como xa que Juan se puso en plan historicista, si lembramos o que foi a gran eclosión del Partido Comunista e como el Partido Comunista
explotou dentro e acabou destruindo hasta el propio Carrillo que fixera la exclusión, e a donde chegou a esta Izquierda Unida que está totalmente desaparecida, solamente que aquelo necesitou un par ou tres de legislaturas e agora a estes non necesitaron máis que unha. E siguen falando de que teñen 5 millóns de votos, e eu creo que sí, que tiñan 5 millóns de votos prestados, de los cuales para la próxima se van a quedar con 1,5. A ver, Marta. Sí, a mí me ha sorprendido también que en el último baremo Iglesias fuera el líder peor valorado. Sí, pero eso tengo Ya, pero date cuenta que había estado en la cresta de la ola, ¿eh? Bueno, a mí me parece que es lo de siempre, ¿no? Es decir, llega uno proclamando, vamos a hacer, va a ser esto maravilloso, vamos a destruir a los anteriores partidos, porque ellos lo hacían mal, nosotros en cambio lo vamos a hacer muy bien, vamos a estar en contacto con las bases, vamos a hacer lo que las bases nos digan, etcétera, etcétera, etcétera. Y luego, en el día a día, pues se ve que la cosa no es así, y aquí lo que hay es, vamos, un liderazgo férreo de Iglesias, que el que se le oponga se le corta la cabeza. No así de foto, claro. pero Así de claro. Se le corta la cabeza, hasta pero Carolina Vescanza se marchó. sin miramientos. Por tanto, hombre, a poco inteligente que sea la gente que está en Podemos, y hay mucha que lo es, pues se están dando cuenta de que Mira, aquellas maravillas de conseguir el cielo, ¿cómo era? Tomar el cielo por asalto, asalto al cielo. pues se está quedando, bueno, menos que en el purgatorio. Arturo, todo eso que vexo que tamén existe un certo engaño a ese tipo de xente que lles votou, porque están dicindo que iban a facer un tipo de organización totalmente distinta das clásicas e que, polo tanto, eles iban a purificar todo o mercado político, e resulta que están empezando a entrar ou dun xeito moito máis, diríamos, férreo que os demais partidos en situacións que son exactamente igual. E o que sucede é que en moitos sectores ou niveis están pasando experiencias que outros xa teñen pasadas, é dicir, é un pouco a enfermedade da adolescencia, que se creen que les teñen a solución de todos os problemas e que os que pasaron antes non tiñan nin idea. Estes ahora están dándose conta de que os que pasaron antes tiñan a organización necesaria dese tipo de partidos. E cando as cousas non van así, metemos mano militar e se resolve o problema. Non podemos... É un engaño, parece que é un engaño a militancia. Temos que rematar, porque se nos acaba o tempo, seguiremos falando, supoño, de Podemos, e nos quedou no tinteiro de Cataluña, que tamén era interesante, porque se está celebrando estes días un xuizo, pero tamén é algo que vai ir para longo, e entón pois o abordaremos en seguintes faladoiros. Eu agradezco aos 4 contertulios que estuveron hoxe aquí connosco, a Marta, Juan, Perozo e Arturo, e a todos vostedes por seguir connosco un día máis.